Esta noite, Galegos no Mundo, na Televisión de Galicia. Un deses galegos que anda polo mundo e que vai participar nese programa vai falar agora mesmo con nós, aproveitando isto das novas tecnoloxías. Imos conectar vía internet con Edimburgo. Vicente Figueroa, que tal? Moi boas tardes. Hola, moi boas tardes. Bueno, un deses galegos que un día decidiu marchar, pero porque se enamorou de Edimburgo. Que pasou, Vicente? Pois nada, había unha semana de vacacións aquí, unha semana no mes de junio, que facía moi bo tempo. Enamoreime da cidade, tiña pensado marchar a outro lado, pero ao final Edimburgo foi o sitio escollido e nada, 2 meses despois, pois estaba aquí aprendendo inglés e empezando a traballar. Bueno, que tienes guía turístico, verdade? Para a túa profesión Edimburgo é unha cidade perfecta para vivir, supoño. Sí, moi boa, é unha cidade moi bonita e ven moitísima xente a visitala. De feito, é a segunda cidade máis visitada ao Reino Unido, despois de Londres. Entonces, claro, aquí hai bastante traballo de guía turístico e sobre todo veñen moitos españois, moita xente de Sudamérica aquí a facer viaxes, e entonces pois é unha boa oportunidade. Ti eres a medias entre Mos e Santiago. Bótase de menos a terra, Vicente, cando se vive lonxe? Un pouco, botas un pouco de menos, sobre todo, por exemplo, ahora que ven San Xoán, que aquí non hai fogueiras de San Xoán, entonces iso botase menos, a xente, a familia que está lexos, ainda que, bueno, ainda estamos bastante cerca, o cos vos, de baixo coste, pois a familia ven a visitarme, eu vou bastante aí, entonces, guai, ainda non é tan malo como podría ser. Canto tempo crees que vivirás aí? Isto é definitivo, unha tempada? Que tes pensado? Pois nunca se sabe, o sea, levo aquí xa casi uns 6 anos, fixo que me quedan outros 6, 7, 8 anos máis, e bueno, despois xa se verá, o malo que se acostumbran aquí, acostumbran ao frío, acostúmbrase a xente de aquí, e entonces, pois, quen sabe, o mellor quedome aquí para sempre. O meu bo que ten estar aí en Escocia é que, bueno, o clima é semellante, a paisaxe tamén é moi parecida a Galicia, incluso a xente, non? Os escoceses, bueno, nada que ver co resto, non? Cos ingleses, por exemplo. Nada que ver, eu sempre o digo cando fago alguna explicación ou algo, porque os escoceses son moi faladores, tienen resultar, empezan a falar contigo, sempre empezan a falar con algo relacionado con España, con fútbol, entonces iso notas. E despois comen moitísimo, beben moitísimo. Como a nós. Vas pola rúa, escoitas gaitas. Edimburgo feito de pedra, é moi parecido a Santiago, así a moita os que hai polas montañas son tamén moi parecidos aos povos que te podes encontrar por Lugo e Ourense. E iso, e despois aquí, pois, bueno, en Edimburgo chove un pouco menos que en Santiago, o sea que incluso o único malo é o verán. O verán é mellor en Galicia. Claro, aí o verán casi é unha cousa que non existe, non? Como? Que aí o verán casi é unha cousa que non existe. Exacto, bueno, a veces temos olas de calor que chegamos a 24 grados, aí xa casi morremos todos de calor, pero sí, o verán non é que sea moi cálido. Cando ves aquí, logo cando tes que volver, levas algo de Galicia? Últimamente non, porque xa se encontra aquí de todo. De todo, claro. Feito, hai moitas tendas aquí que xa teñen albariño. Na miña casa hai algunha botella de albariño se hai que celebrar algo. Claro. Queixos tamén se topa bastante, xamón xa se topa bastante, entonces o único que non encontrei aquí é queixo de tetilla e carmelo, por exemplo, son cousas que máis se botan así de menos. Mira, ti participas neste programa de Galegos no Mundo, nesta segunda tempada que comeza hoxe na Televisión de Galicia. Que nos vas ensinar de Escocia? Pois de Escocia, escollín para ensinarvos a zona das Trossachs, unhas zonas moi bonitas, é o caso que había moita neve cando se fixo o programa. Despois fomos unha destilería, o whisky é o máis importante aquí de Escocia, de feito o que aporta máis economía daqui, e despois un pouquiño de Edimburgo, a zona centro, e tamén a zona das pontes, unhas pontes moi famosas que hai aquí, a Ponte do Forth, que vai a ser Patrimonio da Humanidade. Entonces, pois, esas son as zonas que eu expliquei, que para min son as mellores que hai aquí en Escocia. Bueno, moitísimas gracias por falar con nós. Veremos neste programa e a seguir sendo igual de feliz aí en Edimburgo e a seguir visitando Galicia, que supoño que eso non o esqueces, claro. Sí, creo que sí, que se non meus pais desheredanme, hai que ir por aí de vez en cando. Moitas gracias, Vicente. Veña, ata loguiño. Ata logo. Ata logo. Claro que sí, hai que volver, hai que regresar. Claro. Hai que regresar a Galicia. Pero Vicente estaba encantado da vida, eso sí, cando pode ven para aquí. Claro. María Teresa,